Non fai falla que vos diga o que trouxeron as políticas neoliberais do Partido Popular, porque todas padecemos de algunha forma o estrés económico, a degradación dos servicios públicos e a incerteza de non saber cara onde imos como país. Sabemos todas que o noso sufrimento foi en beneficio duns poucos. O que eu quero recordarvos é outra cousa, é que por máis que pretendan normalizar o saqueo do público e dos recursos que temos, este país perténcenos a todas. Todos os que fixeron negocio dende a crise de 2008 baixo o paraguas de Feijóo pretenden nesta nova crise continuar coa precarización, as privatizacións e os recortes. Para iso precisan que te convenzas de que nestas eleccións todo vai seguir igual. Pero non importa o que digan, nin os poderes políticos, nin económicos, nin mediáticos, porque estas eleccións perténcenos a todas. E importa o que digas ti. Importa que digamos todas as que cremos que o cambio é necesario, que é urxente poñer a vida no centro das políticas. Importa todo eso no que cremos, un país xusto, solidario, que dé oportunidades, unha Galiza que sí podemos ser. A Galiza do futuro perténcenos a todas. Fagámola realidade.